Nicolás Blanco proclamouse campeón galego de windfoil tras o campeonato celebrado en Portosín. A falta de vento na segunda xornada obrigou a suspender as probas previstas, polo que o título se decidiu cos resultados do sábado. O vento non acompañou na segunda xornada do Campeonato Galego de Windfoil 2026 celebrado nas augas de Portosín, o que obrigou a anular varias saídas e impediu disputar novas mangas. As tres probas celebradas o sábado resultaron decisivas. Deste xeito, mantivéronse os resultados iniciais e o título foi para Nicolás Blanco, do Club Náutico Castrelo de Miño. O segundo posto foi para Iván Álvarez, do Limens, a só un punto do ouro, mentres que o bronce foi para Fabio González, do Real Club Náutico Rodeira de Cangas. O fin de semana tamén estivo marcado pola actividade de vela lixeira coa participación de diversas clases. Na Optimist, a vitoria foi para a local Elena Gómez, mentres que en Ilca 4 gañou Diego Fernández e en Ilca 6 impúxose José Manuel Ons, todos eles do Real Club Náutico de Portosín. En 420, o triunfo foi para a parella formada por Madalena Méndez e Manela Penalta. Na modalidade de vela adaptada á ANSA, o primeiro posto foi tamén para a tripulación patroneada por Manela Penalta, seguida por Candela Asensio e Madalena Méndez. A entrega de premios celebrouse nas instalacións do Real Club Náutico de Portosín coa presenza de representantes do club, da Real Federación Galega de Vela e do Concello de Porto do Son, que destacaron o éxito organizativo e deportivo da fin de semana.